Buenos días, estamos en iso. Hoxe vamos a entrevistar a unha antiga mariscadora chamada Delia. Hola. Hola. Vouche fazer unhas preguntas. Fai as que queiras. Primeira pregunta. Onde traballabas ti? Na cofradía de Miño. E que recollías máis? Recollíamos ameixas e berberecho. Traballaban máis mulleres que homes? Si, moitas máis. E como realizabas o teu traballo? Nos éramos mariscadoras de a pé. Os homens iban en bote, as mulleres íbamos a pé. Cun rastrillo, colléndoas e senón cunha zaba, según fora o terreno. Porque hai terreno que é moi a arena, cando vas á playa, a vez, e xa sai ali as un puñas de coller. Pero cando ten así pedra, hai que ir cunha zaba. Era divertido? Pois si, era divertido, que pasábamos moi ben, todos xuntos, sempre había unha broma, a ir ou a vir, ou mentre nos estábamos cambiando, para poñer os trajes de neopreno. É certo que tiñedes que facer guardia pola noite para... Tiñamos que facer guardias de noite, unhas por 4 por un lado, 4 polo outro, no Pedrido, en Millo, en todos os sitios, porque levaban, mas mente na temporada da Nochebuena, os fortigos, levaban. Non podías coller todo o que querías? Ai, non tiñamos un tope, aquel tope, a todos os días aquel. Era moi cansado? Ai, era cansado, era. Cando viñamos, doíamos riñóns, de andar así sempre baixa. Pola auga, polas peneiras, e por todo o que había. Canto tempo traballabas ao día? 3 horas. 3 horas ainda non. Porque 3 horas entre salir da casa e vir e tal. Pero depois na baixa mar, mentre se estaba baixando, hasta que empezaba a encher. Bueno, moitas grazas por contestar esas preguntas. Moi ben.